Día. Neste día da lingua materna escollo unha palabra antiga, bico, que serve para demostrar afecto, amor, amizade. Nestes tempos estraños, incertos, para todos e todas, para os que non podemos ter preto, un bico. Aínda que teño palabras como xeito ou carallada, a miña favorita en galego é alborada, que é a primeira luz do día ou unha marcha que tocan os nosos gaiteiros e as nosas gaiteiras. Tal e como a define Manuel María, asubían os melros, alalás entre as silveiras, e a preta noite morría aforcada nas cerdeiras. Unha das miñas palabras favoritas en galego é aperta. En estes tempos que temos que estar mantendo as distancias, soamente nos queda a esperanza de volver a darnos moitas apertas. Unha das miñas palabras favoritas en galego é xeixo, así, escrito con xe, como escribe o solista e como me ensinou a mí meu avó. Os xeixos son duros e resisten as inclemencias do tempo ao longo dos séculos, igual que resistiu a nosa lingua e a nosa cultura. E se os Rolling Stones fosen galegos, chamaríanse os Xeixos. Unha das miñas palabras favoritas é rabuda. Unha palabra forte, sonora, con carácter e que me devolve á miña infancia, porque miña avoa chamoume rabuda moitísimas veces. Unha das palabras máis fermosas é aquelar, polo que ten de entendemento, mais tamén polo que ten de impreciso no seu significado. Aquelamos? A miña palabra favorita en galego é ledicia. Unha palabra que aprendín ben cativiña e que me acompañou durante toda a miña andadura neste mundo e que sempre terá para min unhas connotacións maravillosas. Son moitas as palabras que nos identifican, coas que nos identificamos, as que nos fan trasladar a infancia, a mocidade, a amizade. Aquelas que en algún momento da nosa vida foron algo especial para calquera de nós. É moi difícil escoller unha soa, pero eu escollo a do futuro. E a do futuro son sempre as landras, as que prenden a terra para dar carballos rexos, fortes, aguantando todos os avatares. E que eses carballos que están por vir sexan sempre aqueles carballos que as landras quixeron facer brotar.